benvidos, gracias por acompañarnos en este momento para un feo tan especial e importante. Somos o coro da Catedral de Lugo e anualmente facemos un concerto de Nadal, entre outras moitas actividades, facemos un concerto de Nadal que, pois, para felicitar as Pascuas a todos os que nos escoiten, a todos os que lle cheguen a noso mensaxe de Nadal e tamén para relatarnos de algún xeito o calendario anual. En unha especie de do de peito do Orfeón, precisamente coas cancións máis entrañables, as que chegan máis ao corazón, as que proceden do máis fondo do noso sustrato musical e cultural. En ese caso, facémoslo acompañado de varios amigos. Todo está dito no programa, todo está explicado no programa, por lo tanto, non haberá máis palabras que estas de presentación no decurso das interpretacións. Unha modificación a cuarta canción que Noite Azul desaparece do programa e aparecerá unha nova da antepenúltima que Nosa Señora fai medias, cancioneiro tradicional do Nadal en Galicia. Por lo demais, decir que temos un cartel original, fermoso, navideño, que está feito por Sara Cruz, aparece como soprano na relación de solistas, pero aparte de soprano, tamén unha magnífica diseñadora e válenos para poñer en valor este concerto de forma gráfica. Así que, repetimos, gracias pola presencia, pola participación en este programa, e imos dar o millor de nós, intentar dar o millor de nós, xa digo, acompañado de amigos que veñen todos aquí reflectidos, e recibimos xa para empezar o recital o noso director Marcos Fernández Mosquera. De novo, gracias e para vos.